Vaya ese señor Núñez. Eu. O que fixen foi plagiar ao señor Aznar, que está retornando para botarle en cara non sei cantas cousas. E por máis do señor Aznar na convención do Partido Popular con todos os porteros, que poda ser calquera de non sei quem. Vostede non contesta nada, pero iso xa habitual. Vostede pretende que a partir dunha aparición que fala vostede aquí, que se dixe unha vez máis en censor da oposición, en practicar dentro do poder a denostación dos que estamos pelexando a corpo descoberto na oposición, bueno, que a partir de eso seamos nosos que temos que dar explicación, non son desa parroquia, sabe? A mí recordoume aquello que había nas, que se decía nas primeiros exercicios de oposición a cátedra de moitos anos. Me caches que unha posoia a caballo que viene estoy, parecía usted. Igual de ridículo. Eu mencionei unha serie de artigos da Constitución Española, que sei que é a Carta Magna, que vostedes, o seu goberno, de maneira moi especial, o seu goberno, dende a maioria absoluta de novembro de 2011, reduciron a cintas. E eses son dereitos fundamentais dos cidadanos. Dereitos que atiñen condicións sociais e materiais. Vostede cree que pode haber democracia si os cidadanes que pasan fame, os cidadanes que están en paro sin ninguna subvención, os cidadanes que son diminuidos psíquicos ou físicos que non reciben as axudas, poden realmente decirse que teñen dereitos democráticos? A corrupción é un problema. Pero eu non falei da corrupción, dos cartos. Eu falei de esa corrupción consiste en dar de volta por forro a un régimen constitucional. E alardear de que defende a Constitución. Conteste o que lle dixo. Demóstreme vostede que non é certo. Non veña con leñas. Demóstreme vostede que non é certo que o goberno do señor Rajoy, dende o primeiro día nas Cortes, con maioría absoluta empezou a fazer todo o contrario do que se comprometera a fazer. O contrato de cide e comiso é o contrato dos representantes elixidos cos electores. Cando se viola ese contrato, estás violando a democracia. O impulso democrático ten que ser restablecer vixencia ao contrato. E vostedes non o fan. O resto son, é coñer o rabo polas follas. Creo que ven vostede aquí a marear a perdiz. Pero incluso no concreto, na primavera de 2011, uns meses antes das eleccións nas que Rajoy chegou ao Partido Popular, que o maior resulta nas Cortes, comezou a gobernar, o diario bilingüe galego, se chamaba Xornal Galicia, publicou unha foto do señor Rajoy no buque dun narcotraficante. Fixeron vostedes, por instigación de vostedes, fixeras algo parecido, pero non un barco de traficante, sino un empresario sin máis, normalito e decente, o señor Quintana, vicepresidente do goberno. O señor Rajoy chamou inmediatamente ao propietario da empresa do Novo Diario e exixiu ipso facto a cabeza do director José Luis López. E díxolle, non sei se eres consciente de que entre poucos meses nos gobernaremos e se queres ter contratos, xa sabes o que tens que facer. Naturalmente, o chantaxe funcionou, decapitou ao director, ao Luis Gómez, e casi inmediatamente pechou o xornal. Pero vostede fixo algo semellante no verán do 2011, o único xornal íntegramente publicado en galego. Dende que vostede chegou a Xunta, machaconamente empezou a presionar ao consellero delegado do grupo, o propietario dese diario, e director dos diarios dese grupo. Dende que faz con ese, mantendo ese libelo, ese panfleto, aí. En canto, tivo ocasión, pechou as villas das subvencións a único xornal en galego, chamase Galicia Hoxe, e decapitou. Esa é a maneira en que vostedes entenden eso que chaman democracia. E non vi máis que dous exemplos, porque me podía remendar a invasión do Irak cando o señor Rajoy era vicepresidente dun goberno, do señor Aznar, que foi cómplice de crimes contra
pensáis sobre la sobredestrucción masiva. Eso es corrupción. Mucho más grave, porque muere un millón de personas. O plan de 2004, o atentado clásico de Atocha, sabe el señor Arceles, ministro de Gobernación, diciendo que fuera ETA cuando sabía que no fuera ETA y acabó siendo que fue. Estos son ustedes y hacen a Cataluña moral. Por eso estoy indignado. Y como a mí, están muchos, muchos millones de ciudadanos, ainda que ustedes ignoren y ainda que ustedes reduzcan el silencio en esta Cámara por poco tiempo. Yo no aspiro, nunca aspiré a ser presidente de Cuba. Mira, a mayor parte, dígame usted, cualquier loitador del nacionalismo galego, en defensa del pueblo galego, desde el siglo XIX a todos nuestros días, cualquier loitador, los que quedan ahí, en la historia, que fuese presidente de la Junta. O último. Don Bautista Álvarez. Señor Meira, remate, por favor. ¿Castelao? ¿Qué pasa? ¿Castelao fue un fracasado? ¿Ustedes tienen que dar medallas con otro de Castelao? No, señor, no diga, no se ponte as más acá. Muchas gracias, señor. Porque en realidad lo que pasa es que sabemos perfectamente que los que apostamos por la gente que está maltratada, estamos no bando equivocado cuando un pretende hacer la carrera que pretende hacer ustedes que lleva. Vaya muy bien, a mí no me interesa.